E o campo da Lomba, a música do speaker Acha, o noso compañeiro de referencia nos campos de fútbol galegos. Este é a Lomba, antes de comenzar o Arousa 0, Unión Deportivo Atios 1. Imágenes dun campo clásico e algúns dos aficionados do Unión Deportivo Atios aí tamén. Estamos nas oficinas do equipo de fútbol do Arousa, a réplica da Lomba, un estadio clásico do fútbol galego. Un comportamento formidable. Aí temos algunhas das alineacións con algúns dos xogadores máis famosos do Arousa Clube de Fútbol. Debe estar por aquí. Aí está o Churri Urdín, o equipo da Real Sociedade de 1989. Na Copa do Rei xogou o Arousa, e o Arousa puxo as cousas difíciles do equipo do Churri Urdín. Aí temos algúns dos momentos que quedarán para a posterioridade nas oficinas do equipo do Arousa. Gracias á directiva polo comportamento connosco, por estas facilidades que nos deron. E aí está Acha, o speaker, o xoven que fala no campo da Lomba. E van sair os equipos de fútbol ao terreo de xogo. Aí está a voz de Acha, o speaker, é unha gaivota levantando bo na Lomba. Aí están os compañeros gráficos nas bancadas da Lomba, un estadio de fútbol. Estamos en Pontevedra, preferente Grupo Sur. Lles fala Anel Fernández. Aí están os equipos de fútbol, sai o Unión Deportivo Atios. Aí está a foto finish para a prensa. E sairá agora mesmo o equipo da casa, o Arousa. A música do himno. Aí están saudando algúns aficionados cara ao terreo de xogo da Lomba. E o Arousa tamén vai formar para Anel Fernández, para nosas cámaras de Antena Louro. Noso compañero José Ángel Caro López, da directiva do Unión Deportivo Atios. Pois isto foi o que deu de sí o Arousa 0, Unión Deportivo Atios 1.